en plan, vou decir nacionalismo, en plan, vou intentar así, nacionalismo, e por chen chen chan, ou algo así. ¿Te parece? Nacionalismo! A ver, o nacionalismo diz que é unha doutrina ou filosofía política que propugna como valores fundamentais o benestar, a preservación dos trazos identitarios e a supervivencia da nación propia. Ou tamén, sentimento fervoroso de pertenza a unha nación e de identificación coa súa realidade e historia. Estas dúas creo que xa chegan máis ou menos, non? Consultei a Wikipedia, única fonte fiable de coñecemento en internet, porque se lle vas mirar na RAE, bueno, a ver que che poñen aí. Pois iso, que preocuparse pola identidade propia, historia, cultura, lingua, esas movidas, non? Pois chegamos a Björk, unha señora de Islandia, para os que non sepades o que é unha illa ali perdida no Atlántico Norte con algo máis de 300.000 habitantes, que ten plena independencia de Dinamarca desde o 1944. Iceland was a colony for 600 or 700 years, and it was treated very badly by the Danish. We were not allowed to play music and dance. It was supposed to be an act from the devil or something. And so what we got obsessed with was storytelling. That's all our culture is basically literature, very literature-based. Cunha identidade dentro dos países nórdicos moi marcada. Obviamente, xa miras ti como iban a mestizarse estando aí perdidos por aí polo medio do mar. Esta señora nasceu no 95, se non me equivoco. E desde pequena xa a mandaron ao colexio de músicas e así, pero a chavala parece que non lle cundía moito o que lle ensinaban. They sent me to classical music school when I was 5. It was very conservative, but I was a bit of a rebel. They were all trying to teach me about German classical music. I couldn't relate to it and felt like I was being force-fed with tradition, and that wasn't mine. And so very early on, I think it was not only me, it was also Icelandic people who were of my generation craving for an Icelandic music, an Icelandic sound. Somebody who would express Icelandic reality, and it would be taken seriously. Because Icelandic music had this kind of minority complex that it was only good if it was from abroad. Esto de veneración do alleo e vexación do propio soname algo, creo. Pero que a rapaza parece que xa apuntaba así a crear os seus propios referentes do seu xeito. E tratar os temas da súa nación para a súa nación sen importarlle moito o que lle importaban como modelos hexemónicos do que está ben. Pois esta señora ven sendo desde os 90 como un referente na música mundial e sobre todo na cultura islandesa pop contemporánea. Esta empezou a cantar así en moitas bandas de rock, punk. The problem that had yet to be solved when punk happened in Iceland was to define what it was to be Icelandic. It was a question of not forgetting about nature, how important that is, not forget about the mythology that we have, that is very strong in our culture. I think all of it went together in quite an explosive pot. Como unha cultura minoritaria e en certo modo autominorizada pola preconcepción do pouco alcance que unha nación tan pequena podería ter a nivel internacional, creo que o caso da historia e da cultura islandesa pode ser un exemplo para outras tantas nacións non tan grandes. Como a Galésia, por exemplo. Tras isto mudouse ao UK para comezar a súa carreira en solitario. Og fann mjög fljótt að ég var svona immigrant, sko. Og byrjaði að fara í hverfin þar sem allir Indverjarnir bjuggu, því að stærsti grúpa immigrants í Englandi Indverjar. Og þar fann ég mig mjög vel, svona sem manneskja með kúltúr sem kemur annars staðar að, og hefur svona mitt stolt og hefur engan áhuga á að leggja það neitt niður. Fyrir manni meðan á Íslandi þá þetta meira svona daglegt dæmi og svona brandarar og þú veist, síntöl og svona, sko. Sem að mjög svona næst í trúaleg.
spiritual. Ai, mi má, que extremista tola, a estar así orgullosa da súa cultura e así, ai, mi má. Esta experiencia sirveulle, ademais, para reforzar quen era ela como persoa con identidade e nación propias e que significaba para ela ser islandesa no mundo contemporáneo. Isto leva a buscar o folclore e a mitoloxía propias non só como elementos anecdóticos, senón como base para formular a súa propia identidade propia e islandesa. Así podemos ver en moitos dos seus vídeos estremecedoras paisaxes islandesas. That was quite important, was asking myself a lot of questions like, okay, you're international, your music is international, but what are you? Are you Icelandic? What are you? Where are you from? Like roots. And there was an attempt on Homogenic to invent Icelandic modern pop music with the volcanic beats and very over-romantic, patriotic strings. E incluso facendo música cos peculiares accidentes xeográficos que esta illa ten. I literally got an engineer and collected volcanic beats. Se Björk fose gallega, probablemente faría samples con montes de arcolitos así queimándose e así, pero... aparte ten un fillo e unha filla. O chaval xa lle vai bastante medrado, e así. Para entrevistas ni autógrafo. Aguarden un minuto. Bienvenida a Bangkok. Pero a rapaza creo que ten como 14 ou 15 anos. Imaginadevos que Björk por fora buscar a escola, ou sexa, que as pintas que leva, e a pobre de Isadora. Arre, hostia, mamá, sempre tes que andar a dar a puta nota, non podes vir un día vestida como a xente. Pero lo, que ten isto lo? Foi o primeiro que tuve aquí sacando vin. Que estaba a cociñar unha cabeza de ovella e xa me chamaste xa vin rápido. Ademais, tamén lle gusta moito tratar a sexualidade e sexualidade. Non con disfraz de putilleiro chino, pero cousas así máis estilísticas e artísticas. And I think Mediterranean passion has been documented very well and been fashionable for centuries. But I think the Arctic brand of passion is different. And it's not more or less passion, it just lies different. It's a lot deeper, so it's more sort of submarine passion. It won't burst out easily to the open. Toda esta concepción nacional de Björk, sobre todo a súa experiencia internacional, e tendo éxito mundial grazas a expresar a súa identidade e culturas como fío conductor da súa obra, conecta en certo modo coa xeración Nós, un grupo de intelectuales e escritores gallegos que nos anos 20 e 30 andaban así a reunirse para facer movidas. Os escritores do grupo Nós, Agás, Castelao, parten todos dun total desapego da súa cultura, derivado da búsqueda do cosmopolitismo, a partir de experiencias que funcionarán a modo de catarse, caerán a importancia da cultura propia, xa que isto é o que distingue uns individuos dos outros. Por isto, chegan á conclusión de que só se pode chegar ao universal partindo do propio. Derivado disto, toda a xente que pertencía a este colectivo aceptan o galeguismo como doutrina ideolóxica. En Galiza podemos tamén ver moitas artistas que tratan a creación non só desde o puramente artístico, senón tamén co compromiso de crear identidade e tratar os temas da nación, la nuestra. Artistas como Mercedes Peón, que tamén crean cultura nacional, desde a propia terra e tratando temas que influen na terra. Ela especificamente bebeu moito do folclore. A voz colectiva dunha nación. Despois dun período fora da Galiza, dixo nunha entrevista: "Cando regresei, intentei mergullarme en Galiza novamente. Na construcción de país. España xa está construída e Galiza, obviamente, non. A identidade é unha construcción. A nación é artificial. E que na crea son os individuos e a experiencia colectiva. Non,
Na súa obra tamén hai elementos identitarios persoais desligados da nación, non enfocados na sexualidade como Björk, pero si en cuestionar a categoría de muller como clasificación humana, e se é beneficioso ou prexudicial mantela. Esta, no seu último disco, tamén tratou de fixarse nas industrias galegas, o que se construe, incluindo elementos vanguardistas e musicalizando sons metálicos. Ou sexa, que menos podemos esperar dunha señora que lle chamaban a calva do Sacho? É iso, que como decía esta xente xa hai moitos anos, só se pode ser universal partindo do propio. Sed buenas gallegas, abures! I think you sort of look back on all the things that influenced you and you actually realize that if you like it or not, there have been things that influenced you and you can't ignore them.